O incremento exponencial de niños de vespa velutina en toda Galicia levou o Concello de Boiro a adquirir estes novos equipamentos. Trátase de 16 traxes especiais que permiten traballar na retirada dos niños en condicións de maior seguridade. O Concello destinou unha partida de 5.000 euros para a súa compra. Melloramos a calidade dos traxes porque veñen con máscaras, veñen con casco, con guantes, gafas, polainas, cubrebotas, que unha dureza importante porque hai traxes que incluso que non cubren toda a picadura da cara. Despois dotámolos tamén da adrenalina, non? De inyeccións de adrenalina, non sei se terá por aí algún Nacho, non? Para todas as persoas aquelas que sean alérxicas, non? Cada persona de protección civil pois leva unha inyección de adrenalina que se aplica directamente sobre a pel, ten unha pequena inserción xa para procurar que a alergia non leve á morte. Estes novos equipos súmanse aos 3 traxes con que xa contaba o Concello, subvencionados pola Xunta, e as pértigas de inxección para eliminar os niños. Para isto dispoñemos tamén duns traxes que nos dou a Xunta, dunhas lanzas para inyectar, hai dúas versións de inyección, unha que é a base de lume, que é a base de gas, non? E outro a base de insecticida ou veneno para poder matalas. Hai dúas formas de destruirlas, co obxectivo, evidentemente, que temos que ir a polas reinas. Un dos problemas que ten a velutina que tamén se generan, ao mellor, 2.000, 3.000 reinas novas cada ano, que son 2.000, 3.000 niños máis. No que vai de ano teñense retirado ao redor de 320 niños e a previsión é de alcanzar os 700, posto que coa chegada do outono é cando se fan máis visibles coa caída da folla.